Mostra do viño do Carballiño, na que participan 9 adegas da denominación de orixe do Ribeiro. E traemos para probar nesta feira do viño 3 viños. O noso viño insignia, que é Costeira, logo o noso colección 68, que é merecedora dun premio, e logo o noso espumoso. Entre as participantes está a única adega da denominación de orixe do Ribeiro que produce os seus viños no concello do Carballiño. O viticultor Eduardo Bravo produce unhas 42.000 botellas ao ano. É un viño da denominación de orixe do Ribeiro, e bueno, que co que teño levado pois numerosos premios. O ano pasado levei o Acio de Prata na Cata dos Viños de Galicia. É o segundo ano que a Festa do Polvo de Carballiño inclúe esta mostra do viño do Ribeiro. Ese hermanamento que ten Carballiño co Ribeiro é con todo o entorno, non? Entón, polpo, pan e viño hai que vir ao Carballiño, non? A copa está nun precio de 3 euros e despois poden levar tamén a bolsiña para poder andar máis libres e ter que andar coa copa na mão, bolsiña e copa 4 euros.